Bueno, moi bons días. Empezamos este Consello e agradezo máis a comprensión do cambio de día, que tiña que ser, como saben, no día de onte, e celebramos hoxe de modo ordinario. Por lo tanto, paso a darlle conta dos asuntos, como sempre, máis importantes tratados e acordados. O primeiro, un acordo relacionado coa Consellería de Política Social, pero, en realidade, a impulso da asesoría xurídica. A Xunta sempre apostou pola colaboración co Goberno Central, sempre dixemos que cumpliríamos as obrigas que marca a lei respecto ao acollemento de menores non acompañados, pero sempre pedimos coordinación e planificación. Como saben, non obtivemos en ningún momento do Goberno Central, que estableceu unha serie de criterios sin ter en conta as comunidades autónomas en canto a distribución, non temos comunicación en canto a distribución e asignación de menores por comunidade autónoma, non temos comunicación da planificación dos envíos, non, en todo caso, o financiamento é claramente insuficiente. Bueno, cousas que vostedes xa saben, isto nos levou no seu momento a impugnar diante do Constitucional o decreto-lei aprobado no seu momento tamén polo Goberno Central sobre a distribución de menores non acompañados. Fixo Galicia e fixeron outras 10 comunidades autónomas, non todas, ademais, do Partido Popular. Pois o acordo que hoxe adoptamos, a proposta da Consellería de Política Social e, por suposto, co visto bo da asesoría xurídica, consiste en ratificar, foi o que fixo o Consello da Xunta de Galicia, a presentación de dos recursos, neste caso ante o Tribunal Supremo, contra os reais decretos que aprobou o Goberno Central en desenvolvemento do decreto-lei que, no seu momento, como decía, impugnamos no Constitucional. Estos decretos regulan o traslado e distribución de menores estranxeiros por comunidades autónomas. Decía que son dous decretos. Un primeiro establece o procedemento de reubicación e traslado de menores, que a día de hoxe non coñecemos, non foi pactado, non sabemos exactamente cales son as razones que levan a decidir esta distribución, e o segundo decreto establece a capacidade de cada comunidade autónoma e, por lo tanto, o número de menores que debemos acoller. Por lo tanto, recurrimos ao decreto-lei no seu momento ante o Constitucional e agora recurrimos, polas mesmas razóns, ante o Tribunal Supremo os dous decretos que desenvolven este decreto-lei. Outro acordo, a proposta da Consellería de Política Social, hoxe aprobamos a convocatoria do concerto social, un novo concerto social, para a xestión do Centro de Menores Casa da Quintán, que está na Concellería de Ponte Caldelas. Son 2,2 millóns de euros durante 3 anos e neste centro da acollemento son 8 prazas residenciais para menores que teñan unha medida de protección e, ademais, problemas, algún tipo de enfermidade mental, problemas de saúde mental. Por lo tanto, menores con estas dúas condicións ao mesmo tempo, neste centro especializado nese acollemento, facemos este concerto para que xestionen estas e acollan durante este tempo, 3 anos, ata 8 menores non acompañados que van recibir unha atención educativa e terapéutica especializada a cambio dun equipo multidisciplinar de profesionais. O último acordo, a proposta da Consellería de Política Social, non é un acordo, é un informe que se presentou a Consellería sobre os actos que ten previsto realizar dende agora ata finais deste ano, 31 de decembro, para conmemorar o Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. Así se chama institucionalmente, o sea, en 25 de novembro. Lóxicamente, este é unha lacra coa que hai que loitar os 365 días do ano, pero o 25 de novembro adicámolo, e en torno a ese día moitos máis, a 31 de decembro, neste caso, a facer accións de concienciación e sensibilización. Por lo tanto, hoxe coñecimos a programación, son máis de 400 accións que terán a súa disposición, 100 máis que no ano 2024, con motivo da conmemoración do 25 de novembro, obradoiros, actividades e concursos escolares, exposicións fotográficas, documentais, conferencias por toda Galicia. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Cultura, hoxe acordamos destinar casi 300.000 euros, 290.000, para seguir apoiando
a celebración de festivais profesionais de artes escénicas en Galicia. Estas axudas, que poden chegar ata 60.000 euros por proxecto, van dirixidas a empresas, concellos ou asociacións que organicen certames de artes escénicas, actuacións, dende o mes de novembro, é dicir, dende xa ata outubro do ano que ven. Hai dos requisitos que o 40% do orzamento sexa para a contratación de artistas e, ademais, se hai varios proxectos, como é de esperar, terán prioridade a contratación de compañías galegas. Outro acordo, a proposta do Consello de Cultura, hoxe acordamos destinar 250.000 euros que se engadirán aos 262.000 que aporta o Concello de Ferrol e todos eles, algo máis de 500.000 euros, irán á reforma do Centro Cultural Torrente Ballester para convertilo no Museo da cidade de Ferrol. É un centro que xa existe, que ocupa as instalacións do antigo Hospital da Caridade en Ferrol, que xa tivo unha reforma que se iniciou a finais dos anos 90, hai máis de 25 anos, casi 30, e que, ademais, foi un proceso de rehabilitación que quedou a medias. É certo que o edificio alberga na actualidade actividades culturais, pero o seu estado de conservación é moi mellorable, faino incompatible para o uso museístico que se quere dar, e, por lo tanto, adicamos estes máis de 500.000 euros entre a Xunta e o Concello de Ferrol para reparar fachada, cuberta, renovar sistema eléctrico e establecer ali o Museo da cidade de Ferrol. As obras vanse facer no ano 26 e a previsión é que antes de que remate o ano estén finalizadas. Outro acordo, a proposta da Consellería de Cultura dentro do Plan Catedrais Galicia, dotado de 38 millóns de euros. No seu momento, no ano 2024, hai algo máis dun ano, asinamos un convenio coa diócese de Mondoñedo Ferrol para restaurar dous edificios religiosos, a Concatedral de San Xiao en Ferrol, adicamos 318.000 euros, e a cuberta da Catedral de Mondoñedo, que no seu momento foron 258.000 euros. Pois ben, dentro das obras que se fixeron na Catedral de Mondoñedo, pois apareceron problemas estruturais que é o que nos leva ao acordo de hoxe, que é engadir eses 258.000 euros, outros 250.000 máis, para rematar estas obras de restauración da Catedral de Mondoñedo. Total serían 500.000, a metade se están executados, ou se están executando, e agora este acordo engade outros 250.000. Cambio de acordo de Consellería, paso a Consellería de Medio Ambiente. Saben que no pasado mes de setembro aprobamos o decreto que regula o primeiro mercado de créditos de carbono que vai existir en Galicia, que é un sistema, explicábamos naquel momento, para que as empresas e as entidades poidan compensar as emisións que implica a súa actividade. Por lo tanto, se pon en contacto a aqueles que poden ofrecer esta absorción de carbono con aqueles que o emiten. Imos ser a primeira comunidade autónoma en habilitar unha plataforma virtual para poñer en contacto estas dúas partes, as actividades que seren créditos de carbono, por exemplo, proxectos de reforestación, restauración do ecosistema mariño, enerxías renovables, prácticas agrandeiras sostibles e os interesados, normalmente industrias, en mercar estes créditos para poder compensar as emisións que fan. Ben, damos un paso máis no desenvolvemento de todo isto e hoxe acordamos lanzar unha consulta aberta a empresas e entidades para que identifiquen cales son os sectores con maior potencial para formar parte do mercado de créditos de carbono. É dicir, cando entre en funcionamento a plataforma virtual, xa ter certeza de que vai haber este intercambio, porque hai entidades polas dúas partes, é dicir, as que estean interesadas que manifesten agora o seu interese e os sectores concretos que identifiquen as empresas e as actividades que poden estar interesadas para xa, insisto, cando entre en funcionamento, que o faga xa con actividade polas dúas partes. Por lo tanto, agora queremos saber en que eidos é máis doado desenvolver este tipo de proxectos para poder centrarnos neles e que o portal, dende o primeiro momento, sexa un portal eficaz e que demostre a súa viabilidade. Por tanto, durante un mes, os interesados, moitos deles xa manifestaron, en canto se abrir esta consulta, a súa intención de facer aportacións, poidan enviar iniciativas susceptibles de formar parte das primeiras transaccións de créditos de carbono que se fagan en Galicia. Como decía, cando aprobamos isto en setembro, a intención da Xunta de Galicia é que este sistema de créditos de carbono, este mercado de intercambio a través da plataforma virtual, estea operativa durante o ano que ven, durante o ano 2026.
Outro acordo, tamén sigo na Consellería de Medio Ambiente, dentro de todo o desenvolvemento que está facendo a Xunta de Galicia unha vez que no mes de xullo asumimos as competencias sobre o litoral, dende o pasado 1 de xullo, saben que xa presentamos o catálogo de bens do litoral, máis de 1.500 inmobles de valor patrimonial, cultural e arquitectónico, no que se pode facer algún tipo de actividade. Hoxe damos un paso máis e aprobamos o decreto que vai regular a composición e as funcións do que se vai chamar Foro do Litoral, que vai ser o máximo órgano de consulta e participación para a ordenación da costa en Galicia por parte da Xunta. Vai estar integrado por membros da Xunta de Galicia, un representante da FEGAM, universidades, organismos científicos, representantes dos principais sectores productivos da cadena mar-industria e tamén entidades ambientais ou que traballen na protección do patrimonio. E vai ser o encargado, como decía, de asesorar a Xunta de Galicia nas decisións sobre o litoral e tamén propoñer recomendacións, suxestións e recoller as que lle faga a sociedade civil, as que estime oportuna facer. Cambio de acordo, a proposta, hoxe coñecimos, elevou na Consellería de Facenda, un informe bastante ilustrativo sobre a situación económica dos concellos, por lo menos en canto á súa xestión orzamentaria. Saben que, aparte de a súa obrigación de rendir contas diante do Consello de Contas, que máis é condición para recibir as axudas públicas, tamén teñen, está no Estatuto de Autonomía de Galicia, na Lei de Facendas Locais, a obrigación de rendir contas ante a Xunta de Galicia, sobre todo a efectos estatísticos, que é o que agora queremos dar conta de todos os datos recollidos. Os datos deste informe, que son do ano pasado, revelan que o 94% dos municipios galegos cumpriron con esta obriga de informar sobre as súas contas cando as pechan, contas correspondentes ao ano 2024. 94%, é dicir, 295 concellos galegos xa trasladaron datos e, ademais, as 4 diputacións tamén trasladaron os seus datos. O informe está a súa disposición, pero os datos máis relevantes serían que o 65% dos concellos, estou falando, cumpre coa obriga de manter ou ben equilibrio orzamentario entre ingresos e gastos ou ben superávit, 65%, O ingreso medio por habitante na totalidade dos concellos galegos ascende a 1.251 euros e o gasto medio por habitante a 1.153 euros. Estou falando no conxunto dos 295 que trasladan as súas contas. As principais fontes de financiamento dos concellos son as transferencias, algo máis da metade, 52% do total, e a segunda fonte serían os tributos propios, 43%. E dentro das transferencias, que son máis da metade dos seus recursos, o 40% do que reciben os concellos corresponde a transferencias da Xunta de Galicia. En canto ás diputacións, o ingreso medio por habitante é de 341 euros e o gasto é de 274 euros. E as transferencias tamén son a súa principal vía para obter ingresos. 76% dos ingresos dunha diputación son transferencias e dese 76%, o 20% son transferencias que lle fai a Xunta de Galicia. E despois, a segunda fonte de financiamento das diputacións son os tributos propios ou a xestión dos tributos que fan por delegación dos concellos e a taxa que cobran por eso é un 18% dos seus ingresos. E último dato, datos de execución, insisto, do conxunto das 4 diputacións do seu orzamento, 48%, datos de execución do conxunto dos 295 concellos, 72%, datos de execución da Xunta de Galicia, 100%. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Economía, hoxe acordamos destinar 2 millóns de euros para axudar os 19 clústeres que agrupacións profesionais que existen en Galicia para seguir promovendo un modelo económico máis competitivo, innovador e sostible para apoialos en todas as actividades que fan todos estes clústeres. Son 19, 2 millóns de euros e terán que dedicalos a actividades relacionadas coa transferencia de coñecemento ou avanzar cara a unha industria ou unha área, cada unha que se ocupe, máis digital e sostible. Outro acordo da Consellería de Economía tamén, na súa faceta de titular da SERA, de Axencia das Industrias Forestais, hoxe aprobamos distribuir a distribución definitiva, non a axuda convocada, a distribución das axudas que convoca a SERA
son 4,4 millóns de euros que recibirán 70 empresas da cadea Industria Forestal Madeira. É un 11% máis das axudas do ano anterior, do ano 24, e van destinadas a, basicamente, se concentran en mercar máquinas para poder fabricar mobles e elementos de construción. Cada vez a madeira se incorpora máis á construción de edificaciones e, polo tanto, estes elementos, a construción industrializada, bueno, esas axudas van para iso. Tamén aparellos para o secado da madeira con fines industriais, para a digitalización das empresas desta cadena e tamén para obter certificados de calidade e xestión ambiental que lles permitan, sobre todo, facer actividade exportadora. En cambio de acordo, a proposta da Consellería de Presidencia, dentro das accións da Xunta para seguir promovendo unha mobilidade sostible e fomentar o uso do transporte público, no cal xa temos logros importantes. Recordo que o 97% dos galegos e galegas xa teñen unha parada de transporte interurbano a menos dun quilómetro da súa casa, que os menores de 21 anos e os maiores de 65 poden viaxar de balde nos buses interurbanos da Xunta e que 65 concellos colaboran nos viaxes interurbanos e tamén nos urbanos, non todos os concellos, pero, bueno, nos urbanos, excepto o Concello de Vigo, o resto de concellos que teñen transporte interurbano sí que colaboran coa Xunta de Galicia. Perdón un momentiño. Pois ben, o acordo de hoxe se refire ao convenio que ten a Xunta de Galicia cos concellos da área intermunicipal de Vigo para o transporte interurbano. Hoxe acordamos prorrogar este convenio, son 12 concellos da área de Vigo, para manter os descontos no transporte interurbano que xa o ano pasado permitiron aos veciños que utilizaron nesta área o transporte urbano aforrar 4,4 millóns de euros. Os concellos son Baiona, Cangas, Fornelos de Montes, Moaña, Mos, Nigrán, Pazos de Borbén, O Porriño, Redondela, Salceda de Casela, Salvaterra do Miño e Soutomaior, é dicir, todos os da área de Vigo, menos, por decisión propia, o propio Concello de Vigo. Incrementamos en máis dun 10% o orzamento previsto para estas bonificacións. Chegamos aos 1,3 millóns de euros, co cal é previsible que o aforro incluso sexa maior que 6,4 millóns de euros do ano pasado. Por lo tanto, os veciños destes concellos van poder seguir obtendo descontos nos billetes dos autobuses interurbanos ou no transporte de ría entre Vigo, Cangas e Moaña e tamén facer transbordos entre estes concellos totalmente de balde. A Xunta financia o 80% dos descontos e o conxunto dos 12 concellos o 20% restante. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Vivenda, hoxe aprobamos o proxecto definitivo para ampliar a autovía da Costa da Morte ata a estrada AC, a Coruña 432, que comunica Vimianzo con Camariñas. Vai ser un investimento importante, 36,1 millóns de euros, e unha ampliación de 5,5 novos kilómetros entre Santirene e a intersección AC 432 que comunica Vimianzo e Camariñas. A previsión é, se cumpren todos os trámites, os prazos están previstos, poder iniciar as obras ao longo do ano 2026. Insisto, algo máis de 5,5 kilómetros, investimento de 36,1 millóns de euros para prolongar a autovía da Costa da Morte, unha autovía que utilizan cada día unha media de máis de 6.000 vehículos. Sigo na mesma consellería, pero ahora en vivenda, e seguindo cos acordos que prácticamente todos os consellos veñen para cumprir ese objetivo de duplicar o parque público de vivendas. Hoxe temos unha colaboración cun novo concello e o Concello de Arteixo neste acordo e en realidad é un doble acordo. O primeiro é aceptar a cesión dunha parcela que nos fai o Concello para construir vivendas de promoción pública, 14 novas vivendas en Arteixo, concretamente no núcleo de Villarrodís, e decía que era un doble acordo. O primeiro é aceptar a cesión da parcela e o segundo, para aforrar tempos e prazos, directamente xa, unha vez que aceptamos a cesión da parcela, licitamos a redacción do proxecto que, unha vez que este redactado, poderá permitir a licitación das obras. En total, imos destinar 2,7 millóns de euros para construir estas 14 vivendas en Arteixo, e son 12 xa os municipios galegos que colaboran coa Xunta de Galicia para poder ter vivenda pública nos seus concellos a través da cesión de parcelas e facilitación de trámites urbanísticos.
Cambio de acordo con Consellería de Emprego, hoxe seguimos apostando por unha das fórmulas de formación de desempregados que está dando máis posibilidades aos que se acollen a esta fórmula de atopar traballo. Estou falando dos obradoiros duais, que se realizan en colaboración cos concellos, e nos que os beneficiarios compaxinan formación e tamén, ao mesmo tempo, un contrato nunha empresa ou entidade que se acolle a estes obradoiros. Incrementamos o orzamento un 25% nesta nova edición e hai varias novedades. A primeira e fundamental é que imos incidir especialmente nas actividades que poderían ter máis demanda e máis empregabilidade. Ahora mesmo, por lo tanto, imos priorizar a formación no eido agrícola, e tamén nos traballos de prevención forestal, incluída tamén a limpeza de faixas. Por tanto, o obxectivo é formar novos profesionais para traballar na loita contra os lumes a través da prevención, na recuperación das zonas afectadas pola vaga do verán e tamén para facilitar, para paliar en parte a falla de mano de obra que hai en moitas empresas agrícolas situadas no rural. É un investimento importante, casi 50 millóns de euros, algo máis de 48, e a intención é beneficiar a máis de 2.000 desempregados. Decía que a principal novidade é a incidencia nestes dous sectores. Dos 48 millóns, 20 irán adicados especificamente a obradoiros que se centren ou nas tarefas agrícolas ou na limpeza para a prevención de lumes forestais, e tamén aumentamos os incentivos para as empresas que, ao finalizar esta formación, contraten as persoas que se estaban formando nesas empresas baixo a modalidade dual. Pasamos de 1.500 a 3.000 por cada contratación que fagan, por cada persoal contratado, e ampliamos tamén a formación práctica que se recibe nestes obradoiros. Ten que chegar como mínimo o 65% do tempo total, é dicir, o tempo na empresa, mentras dure o obradoiro, ten que ser como mínimo dun 65%. Esta fórmula leva anos en aplicación, estes obradoiros duais, o investimento xa van, dende o ano 2009, máis de 500 millóns de euros, e beneficiáronse 22.000 desempregados, a digo que unha das fórmulas deste tipo de formación obradoiros que garantiza unha maior empregabilidade. Cambio de acordo, Consellería de Educación, hoxe, e gracias ao trámite orzamentario que nos atopamos, xa entraron no orzamento, e, polo tanto, a normativa que regula os orzamentos permite xa empezar a dispoñer gastos polo sistema de anticipado de gastos. E, polo tanto, isto permite aforrar prazos e facilita o 100% de execución orzamentaria da que antes lle daba conta. É dicir, hoxe aprobamos xa, por anticipado de gastos, iniciar o procedimento para o ano que ven facer, dentro dos casi 74 millóns de euros dos que vai dispoñer a Consellería de Educación para facer obra nos centros escolares durante o ano 2026, hoxe xa licitamos 16 obras por un importe de algo máis de 16 millóns de euros. Insisto, dentro dos 73,6 son efectivamente exactamente o que vai ter a Consellería para o ano 2026 para obras, hoxe xa licitamos os primeiros 16 millóns de euros. Onde van a ir? Pois primeiro unha decena de rehabilitacións integrais por 10 millóns de euros en Camariñas, Narón, Barreiros ou Campolameiro, entre outros, centros escolares. 3 ampliacións por 4 millóns en Curtis, Lamas de Abade en Santiago, no Centro Escolar Muralla Romana de Lugo. 2 cambios de cuberta no Instituto Rosalía de Castro de Santiago e no Colexio O Cruce de Cedeira, 1,2 millóns de euros, e o peche lateral dunha pista deportiva no Instituto de Porto do Son por casi 300.000 euros. Insisto, estas son unha das ventaxas que ten xa ter iniciado o procedimento de aprobación dos orzamentos que permite xa ir anticipando licitacións. Penúltimo acordo é un informe da Consellería de Vivenda sobre os datos de licitación de obra pública en Galicia referido aos 9 primeiros meses deste ano no que estamos, neste ano 2025. Estes datos amosan que a Xunta lidera a licitación de obra pública en Galicia 395 millóns de euros, o que supón un 17% máis que o que licitou a Xunta de Galicia no ano anterior. Por lo tanto, un de cada 3 euros que se inviste en obra pública en Galicia son euros que proceden da Facenda autonómica. O Goberno central investiu nestes 9 primeiros meses 340 millóns de euros, os concellos no seu conxunto 353,
e as universidades 57 millóns de euros. A Xunta de Galicia, recordo, casi 395 millóns de euros. Os departamentos máis investidores nestes 9 primeiros meses son, lóxicamente, a Consellería responsable das infraestructuras e de vivenda, 205 millóns de euros, Augas de Galicia 53, Educación casi 28, Política Social, Presidencia, cada un 20 millóns de euros e así sucesivamente. A Xunta en ano 2021 leva licitados 2.200 millóns de euros, o cal supón un incremento do 58% frente á caída do 41% dos investimentos que experimentou o Goberno Central neste mesmo período. Esa é a diferencia, outra diferencia máis, en poder facer novos investimentos por ter orzamentos aprobados ou non poder facelos polas prórrogas orzamentarias. E, por último, o último dato importante, amosa que Galicia, nestes 9 primeiros meses, foi a comunidade autónoma de todas que máis contratacións realizou nestes 9 primeiros meses. Unha media de 175 euros por habitante, o que supón un 35% máis que a media das comunidades autónomas. Último acordo, do que dará conta o Consello de Sanidade, ten que ver cun compromiso que anunciamos no seu momento, coa intención de seguir reforzando a protección dos traballadores do ámbito sanitario. Últimamente recibo, ademais, agresións que, en todo caso, son absolutamente intolerables, contra as que hai que reaccionar por diversos medios. Un deles é as modificacións da Lei de Saúde para adaptalo ás novas circunstancias que estamos vendo e, en todo caso, volvo a decir, tolerancia cero frente a conductas violentas ou que poñan en risco o persoal dos centros sanitarios. Por tanto, hoxe aprobamos a modificación da Lei de Saúde, coa que Galicia será a primeira comunidade en contemplar sancións por agredir a técnicos de emerxencias ou do 061. Ata agora, este persoal sanitario non estaba incluído no ámbito de protección frente a posibles agresións. Agora, esta modificación, se aprobamos o proxecto de lei, vai incluir tamén a técnicos de emerxencias ou do 061. A nosa intención é remitirlo ao Parlamento para que entre en vigor, canto antes mellor, dado o obxecto desta lei, e, en todo caso, durante o ano 2026. Hai varias novedades que explicar ao conselleiro, creo que, por salientar algunha, me parece importante, é que incluímos a violencia digital que poidan exercer pacientes e familiares sobre os profesionais sanitarios. Ata agora, só había protección frente á violencia física ou verbal. Inclúe agora o proxecto de lei aprobado a violencia digital que exerzan pacientes ou os seus familiares sobre o personal sanitario. Por tanto, queremos garantir a máxima protección para profesionais que son vitais para garantir unha boa saúde pública en Galicia. Para máis detalles, dou a palabra ao conselleiro. Bueno, bos días. Como ven de referir o presidente, vimos a aprobar a modificación dun texto legislativo co que buscamos dar resposta e atallar un problema que xera preocupación e alarma, como son as agresións ao persoal do sistema de saúde. Segundo os últimos datos dos que dispoñemos, 856 profesionais do Servicio Galego de Saúde comunicaron algún tipo de violencia no pasado ano. A maioría desas agresións foron verbais ou sextais, máis de 500, pero tamén se produciron 340 accións que comportaron violencia física. Se desagregamos estes datos, atendendo ao nivel asistencial, vemos que 511 agresións foron contra profesionais que traballan na atención primaria e atención extrahospitalaria e outros 345 actos violentos se produciron no ámbito da atención hospitalaria. Independentemente do como e de onde se produza, todo acto de violencia, sexa física ou verbal, é deplorable. Pero máis si cabe, cando quen o padece son as persoas que se dedican a cuidarnos e a velar pola nosa saúde. É algo que non podemos tolerar. A nosa obriga, como responsables públicos, é adoptar medidas e poñer todos os medios a noso alcance para previr e atallar esta situación. Así o vimos facendo nos últimos anos coa elaboración de protocolos fronte á violencia no ámbito sanitario, así como a adopción de medidas nos espazos físicos de atención aos pacientes.
Zonas que podían estar máis tensionadas como son as consultas ou servicios de urxencia. Instalamos o que é o botón acude en máis de 15.700 ordenadores do persoal. Cada área sanitaria ten localizados, ademais, botóns físicos a maiores en función das necesidades de seguridade detectadas e todos os hospitais dispoñen de cámaras de videovigilancia, sobre todo nos corredores e salas de espera dos servicios de urxencia ou de admisión. O certo é que a tendencia crecente de violencia no ámbito sanitario nos leva á ampliación das nosas accións, coa posta en marcha de novas medidas, especialmente de carácter preventivo, para atallar estas situacións. Medidas deseñadas especialmente para evitar no posible a aparición de novos capítulos de violencia ou condutas que poñan en risco a integridade dos profesionais do ámbito sanitario. Medidas que se plasman na modificación da Lei de Saúde de Galicia que vimos de aprobar no Consello da Xunta, que eleva a rango de lei a prevención e protección fronte ás agresións a todo o persoal do Sistema Galego de Saúde, xa sexa público ou privado. O proxecto de lei que os aprobamos consta dun artículo e 16 apartados que abordan as modificaciones da Lei de Saúde de Galicia para reverter a tendencia actual de agresións no ámbito sanitario. Para isto, en primeiro lugar, o texto legal recolle e concreta a definición de persoal de ámbito sanitario e os profesionais que se inclúen nesta lei. Así, a definición de profesional do ámbito sanitario para os efectos de violencia neste ámbito amplíase a todo o persoal que realiza actividade sanitaria de carácter asistencial ou con funcións de administración, admisión, inspección, traslado de pacientes e calquera outra que, sen ser estrictamente asistencial, garde relación coa dita actividade en centros sanitarios, domicilio do paciente, dispositivos de transporte sanitario ou de atención sanitaria urgente. O texto estende todas as medidas de prevención e protección fronte aos actos de violencia a todo o sistema sanitario de Galicia, con independencia da titularidade pública ou privada do centro sanitario de prestación de dito servicio. Galicia será a primeira comunidade autónoma en recoller sancións por agresións aos técnicos de emerxencias sanitarias do 061. Así nos comprometéramos coas asociaciones que representan a estes traballadores que teñen un alto nivel de exposición ao risco de agresións e así o recollemos no novo texto legislativo. En segundo lugar, e como resposta ás novas formas de violencia, ademais da violencia física e verbal, inclúese a violencia digital, exercida por pacientes, familiares ou acompañantes contra os profesionais da sanidade. E esténdese o concepto para aplicarse tamén a agresións fora dos recintos sanitarios con ocasión da prestación da asistencia sanitaria e non só durante o propio exercicio da función dos profesionais. Dentro dos deberes da cidadanía, ademais do xenérico deber de respeto ao personal que presta os seus servicios no sistema de saúde, tamén se suma o deber de respecto á súa honra e prestixio profesional. En correlación a ese deber, o seu incumprimento establécese como infracción sanitaria. Coa modificación da Lei de Saúde tamén modificamos o capítulo de infraccións e sancións para dar un tratamento específico e distinto ás agresións e demais actitudes violentas de xeito que se nivelizan, tipifican e sancionan de acordo á súa gravidade. Infraccións leves, como falta de respecto ou insulto ás autoridades e aos profesionais. Multas que poden ir dos 300 aos 1.500 euros. Infraccións graves, como resistencia, ameazas, coacción, acoso digital ou ciberacoso e represalias, multas que oscilan dos 1.501 euros aos 3.000 euros. E, por último, infraccións moi graves, agresións físicas ou a residencia da Comisión de Infraccións Graves nos últimos 5 anos, multas que van dos 3.001 euros aos 15.000 euros. Con independencia das sancións que lles sexan impostas, as persoas que cometan infraccións en materia de violencia no ámbito sanitario poderán ser obrigadas a reparar os danos e perxuízos materiais ocasionados e mesmo aboar os gastos de asistencia sanitaria da vítima. Introducimos máis novedades, co objetivo de ofrecer máis protección. Así, nos supostos de infracción grave ou moi grave, poderán acordarse sancións accesorias. A persoa infractora
poderá serlle asignado outro profesional sanitario distinto ou a súa adscripción a un centro sanitario distinto da mesma localidade por un prazo non superior a 5 anos. Como garantía e medida de protección para o persoal do Sistema Público de Saúde, a lei prevé a posibilidade de articular medidas de mobilidade para o persoal que sexa víctima de violencia no ámbito sanitario. Con este proxecto de lei regulamos as grabacións sen consentimiento en consultas. Estas grabacións sin consentimiento ou coa posición do profesional entenderase como quebra de relación de confianza, polo que o profesional poderá suspender a asistencia deixando constancia na historia clínica, quedando, en todo caso, garantida a atención sanitaria do usuario. Ademais, co obxectivo de ofrecer máis protección, o Servicio Galego de Saúde prestará apoio psicolóxico ao persoal agredido na sanidade pública e porá a súa disposición un servicio encargado de tramitar as denuncias. Cando así o precise, a vítima poderá contar coa representación e defensa por parte dos letrados da Asesoría Xurídica da Xunta. Queremos facer hincapié na prevención e, por iso, introducimos tamén medidas de formación específica, como a realización de actividades conxuntas con interlocutores policiais e sanitarios. Se ben xa se viñan realizando formacións nos distintos centros de traballo, propoñemos novas actividades como cursos online para a autoformación. Por último, introducimos o Plan de Prevención contra a Violencia no ámbito sanitario e a creación do Rexistro Galego de Actos de Violencia Externa no ámbito sanitario. O plan será un instrumento que garante o dereito de todos os profesionais a recibir asistencia e protección das administraciones públicas e servicios de saúde. Será de aplicación en todos os centros que prestan asistencia do Sistema Público de Saúde e nos seus entes. Tamén se establece que para o caso de servizos e actividades sanitarias ou asistenciais que se contraten co sector privado, os pregos de licitación incorporarán a obriga para a empresa contratista de dispoñer dun plan de promoción e formación en materia de violencia no ámbito sanitario. O Rexistro Galego de Actos de Violencia Externa recollerá todos os actos de violencia que sexan obxecto de sancións. Será único para todo o sistema de saúde de Galicia e permitirá obtener información desagregada dos seus indicadores por sexos. Para a modificación da Lei de Saúde de Galicia, que os aprobamos, tivemos en conta numerosas achegas de profesionais, asociacións e representantes dos traballadores. O texto pretende reforzar a prevención e as medidas de protección do persoal do sistema de saúde galego fronte á violencia física, verbal e digital. Este texto será agora remitido á Cámara Galega para a súa tramitación parlamentaria e aprobación definitiva. Remato agradecendo aos profesionais da Consellería de Sanidade, especialmente a Secretaría Xeral Técnica, polo inmenso traballo feito para que esta lei podamos presentarla hoxe. Moitas gracias e nada máis. Non sei se tedes algunha pregunta. Bo día, conselleiro. Bo día. Eu teño unha pregunta sobre outro asunto. Quería coñecer a posición final de Galicia con respecto ao envío de datos sobre os cribados ao Ministerio de Sanidade. A súa consellería, vostede mesmo se mostrou desde un primeiro momento aberto a transmitilo, despois se sumou con outras comunidades do Partido Popular a retrasar ese envío e agora parece que mañá finalmente sí que a Xunta vai remitir eses datos no Consello Interterritorial. Non sei se me pode confirmar esta información. Gracias. Sí, mañá no Consello Interterritorial vamos a falar deste tema, vamos a centrar fundamentalmente nos cribados e tamén en el déficit de profesionales en atención primaria. En relación aos cribados, onte presentamos os datos actualizados a este ano, 2025, a Asociación Española contra o Cáncer, porque consideráramos que era o que deberíamos de facer. Primeiro, ofrecer os datos aos pacientes e despois ao resto da sociedade. De feito, desde onte, estes datos son públicos para todo aquel que os quera coñecer na páxina do Observatorio de Saúde de Galicia. Están aí. Eu creo que o Ministerio de Sanidade ten xente de sobra para navegar por internet e poder tamén verlos esos datos. De todas maneiras, en canto ao Ministerio poña a disposición das comunidades autónomas unha plataforma onde podemos despregar os datos dunha maneira segura, pois sempre o faremos. Pero, bueno, son públicos.
Sí, con respecto ao que anunciou antes, simplemente unha precisión. Cando falaba de que non se poderán facer grabacións en centros sanitarios, entendo con petición expresa do sanitario. No, ou é que se van a gravar, ou se van a prohibir calquera grabación dentro... Si ti queres gravar a un profesional sanitario, a un médico, por exemplo, tens que ter o permiso del, senón non vas a poder facelo. E salas de espera en urxencias que estén saturadas se van a poder gravar? Vamos a ver, estamos falando de unha consulta médico-paciente. Vale, o sea, é unha consulta interna. Vale. E depois, quería preguntar outra cuestión relacionada co informe do Valedor do Pobo, que se entrou, da Valedora do Pobo, que se entrou a semana pasada, e apuntaba un incremento importante das queixas por sanidade, especialmente falta de médicos, atención primaria e pediatría. Quería preguntar, facer unha valoración sobre este incremento. Gracias. Bueno, o problema que temos de déficit de profesionais sanitarios, bueno, pues é o que temos. Temos que traballar bajo esos parámetros, ¿no? En atención primaria tamén temos un conflicto agora, que desde a Consellería pues queremos transmitir o que queremos é realmente dialogar con a intención de solucionar o problema que temos en atención primaria. Todos estamos de acordo en o modelo de atención primaria pues non vai ben, por lo tanto hai que facer é cambiálo, e para cambiálo creo que temos que ter en conta pues todas as diferentes sensibilidades que hai, ¿no? Ese problema hai dos maneiras de abordarlo, ¿no? O bien con mente estreita ou ben con mente amplia, ¿no? A mente estreita o que busca é gañar o que é un debate, ¿no? Sin aportar solucións. E a mente amplia o que faen é ponerse na posición do outro e desde a humildade e con sentidiño, con racionalidade, pois intentar acercar posturas para chegar a un consenso común, ¿no? A Consellería de Sanidade somos de mente amplia, ¿no? Eso sí, non tan amplia como para que nos caiga o cerebro ao chan. Sí, conselleiro, non sei se podería profundizar un pouco no capítulo de sancións, se ten as cifras na cabeza, se no caso das infraccións da lei de violencia. Las económicas? Sí, as sancións económicas. Pero as teño aquí. Senón non las dan despois, era por se as tiña xa na cabeza. Sí. No, sí, son máis ou menos, creo que 300 a 1.500, pode ser? 1.500, 3.000 e 3.000, 15.000. Mira. Me corté. Pois moitas grazas. Que tal? Boa tarde. Hola. A Audasa parece que está traballando nunha suba dos peaxes da P9, o sea que os galegos imos ter que pagar máis o vindeiro ano. Non sei cal é a posición da Xunta ao respecto. Moitas gracias. Pois dentro da Xunta, igual que a inmensa maioría da sociedade galega, é todo o contrario. Eliminación das peaxes. Temos feito hasta un estudio económico donde se avala que é máis se aforraría máis que mantendo as concesións hasta o final, pero, bueno, estamos vendo que os intereses da Audasa e do Goberno Central que a respalda e a tolera van novamente en contra dos intereses dos galegos. O lamento moitísimo e moito máis vendo esas promesas electorais que teño que recordar sempre de gratuidade das peaxes. Cuestións. A primeira é se lle preocupa a caída a mínimos da audiencia da televisión pública galega, pese os cambios que se operaron recentemente coa nova lei. E a segunda é o seu partido acaba de escoller en Valencia como candidato á presidencia da Generalitat a unha opción que, digamos, contaba co visto bo de Vox, pero non era tanto a preferida de Génova. Quero lle preguntar se consultou esta decisión cos baróns territoriais, como a interpreta, se gañou forza Vox nesta negociación. Gracias. Sí, respecto a primeira, a televisión pública, e, por lo tanto, unha televisión de todos os galegos, respetando, por suposto, o resto de cadenas e o resto de opcións. Por lo tanto, si é que se produciu esa caída, non descoñezo exactamente os sistemas de medida nin os datos en concreto, si teño entendido que hubo unha disminución, supoño que os responsables da cadea estarán facendo o necesario para intentar recuperar esa audiencia como fai calquera canle ou calquera empresa que se dedique á comunicación.
Pero neste caso, insisto, é a televisión de todos os galegos e, por lo tanto, creo que é bo que teñan os bons datos de audiencia. Esa é a miña opinión. Respecto á segunda pregunta, mire, que a min ni siquiera cal era o candidato de Génova, como se decía na pregunta, algo que se reflexaba nos medios de comunicación. Ni siquiera sei se en Génova tiña un candidato ou unha candidata favorita. Por lo tanto, se eso foi o que se decidiu, creo que quen tiña que decidilo era no ámbito de Valencia. Outra cosa é escoitando a quen se tivera que escoitar. Por lo tanto, non sei se efectivamente esa decisión final estaba no Consello, se se anunciou agora non me consta. O que desexo é que canto antes se poida seguir gobernando con normalidade en Valencia, logo da dimisión do anterior presidente, de Carlos Mazón. El xa dixo, dixeron despois todos os responsables políticos nesa comunidade, por lo menos os responsables políticos que queren traballar en serio, que o importante era seguir co que sigue pendente, que é a reconstrucción. Por lo tanto, canto antes, e iso vai supoñer unha continuidade e poder seguir na reconstrucción, eu pouco teño que decir, máis que ojalá que todo iso vaya ben. Bo día, presidente. Eu quería preguntarlle se a Xunta puxo sobre a mesa en algún momento a posibilidade de emprender accións xudiciais contra os magistrados do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia polo seu a súa tendencia de bloquear algunhas das instalacións de parques eólicos en Galicia. Gracias. O que temos feito ata agora é poñer de manifesto unha circunstancia absolutamente obxectiva, que é que o único Tribunal Superior de todos os que existen no conxunto do Estado que está seguindo este criterio é o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Coa agravante, ademais, na miña opinión, unha opinión persoal, de que sigue contradicindo o que dixeron 4 veces sentencias do Tribunal Supremo e o que acaba de decir a requerimento deses propios magistrados o Tribunal de Xustiza da Unión Europea. Por lo tanto, isto é unha situación que, ademais, está provocando graves perxuicios económicos que os pode provocar no futuro e ata o día de hoxe, non sei o que pode pasar no futuro, ata o día de hoxe, a Xunta sigue reaccionando como hai que reaccionar cando non estás de acordo con a sentencia, que é acudindo ao mecanismo dos recursos, pero xa mo teñen escoitado decir outras veces, xa o fixemos ata en 5 ocasións, parece ser que non valeu de nada. Por lo tanto, ata o día de hoxe sigue sendo o noso método de reacción. Me gustaría que eso fora suficiente. Hola, bons días. Quería preguntar en relación a un tema que é bastante importante, porque vanse cumplir agora anos da traxedia do Prestige, e Sasemar, que é encargada precisamente da protección da nosa costa, ten a un dos buques, as dous destinados en Galicia en dique seco, e outro que ten máis de 40 anos. Quería preguntar, se non cree necesario que a Xunta debe facer máis presión para que Galicia conte con medios necesarios en salvamento marítimo. E depois, dúas cuestións máis. Unha relacionada con a postura do Partido Popular sobre a suba do IBI. Creo que lembro aquí que vostede se manifestou en contra a subida do IBE, o seu partido en Madrid tamén. En Santiago, o seu voceiro do Partido Popular en Santiago amosouse moi contrario a unha medida aprobada polo Concello de Santiago para subir o IBE ao 150% as vivendas vacías en Santiago, e xusto esta medida foi o que acaba de aplicar un alcalde do Partido Popular en San Xoán do Río. Quería preguntarlle se vostede está de acordo con esta medida. E despois, outra cuestión que subimos hoxe, que foi a suba da poboación de Galicia, afortunadamente, pero vendada pola emigración. É dicir, Galicia sube en poboación grazas ao fluxo de emigrantes que chegan a Galicia. Quería preguntar se cree que é necesario que haxa migrantes, que veñan migrantes para manter esa poboación en Galicia. Gracias. Sí, imos ver a primeira. Sí, por suposto, pero que eso xa o vimos con outros recursos relacionados tamén coa actividade no mar. O vimos con barcos que loitaban contra o narcotráfico. Por lo tanto, claro que... Ora, outra cosa é que
o gallá que simplemente a presión que fixera a Xunta servira para que o Goberno Central en outras moitas cousas tamén entrar en razón, pero por suposto que os medios deben estar operativos e non en dique seco, nunca mellor dito, máis tempo do razoable. Por lo tanto, seguiremos insistindo en isto e outras cousas. Durante moito tempo, saben que había noticias de que barcos tamén, buques adicados a vixiancia aduaneira, pois tamén estaban ou noutros sitios ou directamente aquí en Galicia, pero non funcionando. Respecto á segunda pregunta, miren, acabo ademais de dar conta dun informe presentado pola Consellería de Facenda respecto aos recursos municipais, de que se nutren transferencias da Xunta a outras administracións, tamén de tributos propios. Eu creo que cada concello debe tomar as súas decisións sobre a súa política retributiva e moitas veces son decisións responsables e le van aparellado, pois, o mellor baixada noutros impostos ou, cando menos, unha xestión económica razoable. O que non creo, isto creo que respondo a súa pregunta, o que non creo en este tipo de solucións máxicas é pensar que o problema da vivenda se soluciona simplemente con maior carga impositiva e non facer nada máis, que me temo que é o tipo de solucións ás que están acudindo algúns dos concellos que toman este tipo de decisións. Creo que é moito máis complexo, sempre é o mismo, pensar que a culpa é do propietario e nada máis que do propietario. Creo que non é así. Moitas veces o propietario o que pide é seguridade xurídica para poder alugar, e creo que agora mesmo a normativa estatal non lle está dando. Pretender obligarlle a facer cousas ou estimulalo a facer algo que non ten seguridade xurídica para facelo, simplemente aumentando a carga impositiva ou coas zonas tensionadas, por exemplo, que a Xunta declarou, pero xa saben a miña opinión sobre iso, e veremos os datos cando teñamos algúns máis da municipio a Coruña onde está declarada. Ese tipo de fórmulas así non funcionan e cada vez é máis evidente iso. E respecto á terceira, mire que está pasando en todas as comunidades autónomas. Temos un problema demográfico en España e outros moitos países de Europa. En algunhas comunidades autónomas de España especialmente acentuado, pero tamén a subida da poboación xeral que se produciu no noso país ven, e creo que ninguén a estas alturas pode negalo, do fluxo migratorio que ben ordenado e planificado é absolutamente necesario. E, polo tanto, saben que nós temos unha política de máis singular, estrategia retorna, aproveitando a ventaxa de tantas persoas con nacionalidade española e con raíces en Galicia. Si con isto conseguimos que aumente a poboación, benvido sexa, e que non ocultamos que ese relevo que fai falta xeracional é absolutamente necesario. Xa o dixen outras veces, sobre isto ou se pode teorizar moito ou tomar medidas. Facer todo o posible para que os que xa viven aquí poidan ter fillos e que desexan telos e estímulos económicos, as guarderías, a tarxeta benvida, bonificacións fiscais nos tramos autonómicos dos impostos, todo iso que estamos facendo, pero non é dabondo e, polo tanto, favorecer un fluxo migratorio ordenado creo que é beneficioso para todo, incluso para aumentar o saldo poboacional e, polo tanto, non oculto que agora mesmo probablemente sexa a principal causa, pero benvida sexa, está sendo en toda España e en moitos países de Europa. Presidente, boa tarde. Boa. Eu quería preguntarlle se pode garantir que a Xunta non vai a autorizar ningunha iniciativa privada que intente implantar unha facultade de medicina en Galicia. En todo caso, se lle consta que hai xa que se lle presentaron ao Goberno galego algún proxecto neste sentido. Gracias. Sí. Sobre a segunda parte, non me consta, dende logo, polo menos non de xeito formal. Díxeno aquí algunha outra vez, manifestacións de interés sobre este e outro tipo de facultades, sí, pero ninguna proposta formal. E, indo ao consunto da pregunta, quero aproveitar, porque ademais foi a semana pasada, para agradecer a responsabilidade de todos os que interviron nun acordo que xa o dixen antes de que se producira, e con moita máis razón agora, creo que vou para a Facultade de Medicina, para os estudiantes de Medicina en Galicia, para a Medicina en Galicia, e tamén para Galicia o seu futuro. Por lo tanto, eu agradezo a responsabilidade dos tres reitores e das persoas que dentro do Goberno galego tiveron unha participación máis directa, un é o Conselleiro de Sanidade e outro é o Conselleiro de Educación. E, polo tanto, todo o que ali se acordou, que ademais ten que ser desenvolvido e executado, por suposto, hai que respetalo. Eu non entendo os pactos de outra maneira, e os acordos.
Muy bien, muchas gracias.